Ola, teño aquí unha pandeireta que vos quería ensinar porque é un modelo que acabamos de facer no taller e é unha pandeireta afinable. É unha pandeireta que, como podedes ver, ten o mesmo aspecto que unha pandeireta tradicional, pero ten unha virtude, e é que se pode afloxar ou apretar a pel simplemente xirando as ferriñas. Aquí podedes ver que está a pandeireta pois como estaría nun día de moito calor, co parche moi tenso. Entón, simplemente xirando as ferreñas, unha operación que se pode facer pois mentras está un presentando unha cantiga nun concerto ou mentras alguén a está presentando, pois con esta operación tan sinxela, pois a pel vaise destensando e podedela poñer ao voso gusto, de forma que xa non hai que estar pois con as chaves que se solían usar para mover as peles, senón que é unha operación que se pode realizar pois moi facilmente, e xa podedes ver que nunhos segundos a pandeireta pasa de estar moi tensa a de repente estar xa pois moi frouxa. Penso que con este sistema tan sinxelo, podemos resolver un dos problemas que tiñamos coas pandeiretas tradicionais, e a membrana pois é de pel, como podedes ver.